He's told us not to blow it, cause he knows it's all worthwhile. Told me, let the children use it, let the children lose it, let all the children boogie. Una mujer, la neve, entre relojes e instrumentos, o mediendo con varas o terreo. Para descubrir nos seus 98 anos de vida, 8 cometas. Ela gobernada pola lúa, como a nós, levitando no ceo nocturno. A historia de Carolyn Herschel é fascinante, como digo, no poema descubriu 8 cometas e máis cousas. Viviu sempre a sombra do seu irmán, que era o astrónomo oficial. E xa no, nese grabado tamén a puxeron a sombra do seu irmán e a sombra do propio telescopio do observatorio que tiña. Antonia Ferrín, aquí tamén temos unha imaxe na que aparece co seu xefe, digamos, coa persoa coa que colaborou durante máis de 20 anos, Ramón María Ayer. Temos dúas versións das imaxes, temos esta foto e logo outra, na que está así máis, pero oficial e a seria, non sei porqué. Antonia Ferrín Moreiras naceu en Ourense, naceu en 1914. 4 anos antes dun físico moi recoñecido, no que, do que tamén falarei hoxe, que se cumpriu o seu centenario este ano do nacemento de Richard Feynman. A verdade, teñen algunhas cuestións paralelas na súa vida, pero, bueno, gustaríame que reflexionásemos un pouco ao final das diferencias, non? Esta é unha imaxe de Ramón María Ayer, datada ao 13 de outubro de 1911. E en 1911 tamén pasou unha cousa curiosa. Resulta que foi o ano no que na moda feminina estoupou a saia pantalón, deu bastantes quebradiros de cabeza e bastantes problemas. E de feito, na Coruña, había un xornal que se chamaba El Noroeste e en maio de 1911 recolleu esta noticia. El escándalo de anoche, la falda pantalón. Una mujer perseguida y acorralada, demostraciones de incultura, intervención de los guardias, a sablazo limpio. ¿Quién diría que a estas alturas, cuando ya la moda ha fracasado, habría en La Coruña una mujer con arrestos suficientes para salir a la calle vestida con falda pantalón? E diredes, ¿qué ten esto que ver con Antonia Ferrín? Pois sí, ten que ver a saia pantalón con dona Antonia Ferrín, astrónoma e pioneira de astronomía en Galicia. Pero volvamos a ela. 3 anos despois de que isto acontecese no Cantón Grande da Coruña, en Ourense, nace Antonia Ferrín. Tiña 3 irmás, máis, eran Celsa, María, Antonia e Pastora. Pero pouco máis se sabe da vida de Antonia. Realmente a súa vida familiar, aparte de que estivo no Ézaro, e tendes aí unha fotografía con dúas das súas irmás nesa fervenza fantástica, pois pouco máis sabemos da súa vida privada, non? Realmente a súa trayectoria profesional e académica é tan abrumadora que todas as biografías dela céntranse niso. Comeza a despuntar con un grande talento para o que se chamaban por aquel entón as ciencias exactas, non? Cando ten aproximadamente 36 anos, acumula xa 3 licenciaturas. E dedícase a ser profesora, asistente, etc. Coñeceu a Ramón María Ayer, quedou fascinada coa astronomía, as observacións de pasos por dúas verticais, que será precisamente o tema da súa tese de doutoramento. A primeira tese de doutoramento sobre astronomía dunha muller en España. Comentaba que pasaba tanto frío nas noites de observación no observatorio do campus da Universidade de Santiago de Compostela que dicía que lamentaba non poder usar pantalóns porque daquela estaba moi mal visto. Estamos falando dos anos 60. Nada máis impactante en astronomía que a absoluta desolación e morte a reinaren na superficie de xiz deste planeta morto. Sen nubes que varíen o ceo ou solpor que prolongue o día, sen son que rompa o perpetuo silencio. O triple triunfo da lúa é, por tanto, este. Un, que fixo posible a existencia do ser humano. Dous, que fixo posible o desenvolvemento das matemáticas
e da ciencia. E tres, que fixo posible que o home trascendese a terra e conquistase o espazo. Moitas noites de xeada, moitas flores celestes nunca antes vistas, moitas xentes ben dispostas, reis algunhas delas, todas por capturar estrelas. Unha vez dixo un poeta, Omar Khayyam, unha copa de viño contén o universo enteiro. Se cadra nunca saberemos en que sentido o viña a dicir, xa que os poetas non escriben para que os comprendamos. Pero abofé que se observamos un vaso de viño coa debida atención, vemos o universo enteiro. Aí están as cousas da física, o líquido que se remuiña, os reflexos no vidro e a nosa imaginación engade os átomos. E quería reflexionar e acabar pensando a trayectoria de vida de Antonia Ferrín e de Richard Feynman, por exemplo, que non teñen nada que ver, son completamente diversentes, pero Antonia Ferrín tamén era unha estudante brillante. Tamén era unha persoa que demostrou enxeño e humor, aínda que non sabemos tanto da súa vida privada como a de Feynman. Foron máis ou menos paralelos, non? Ela nacera en 1914, ele en 1918, ela fixo a súa tese de doutoramento en 1963, ele recibiu o Nobel de Física no 67. Que teria pasado, porque ela foi moi lenta na súa vida académica, non? Que teria pasado se ela non tivese sido muller, non? Tendemos a pensar que as condicións son iguais para todos, pero sabemos que iso non é así. E deberíamos facernos as preguntas que se pode facer un científico, non? Que pasaría con esta persoa noutras condicións? Eu astrónomo.